Os asuntos relativos á protección civil que ata o de agora se abordaban na Xunta Local de Seguridade pasan a ter un tratamento específico coa constitución da Xunta Local de Protección Civil da Pobra, que esta mañá celebraba a súa primeira sesión. Ademais, os responsables do Executivo asistiron representantes da Garda Civil, Policía Local, Agrupación de Voluntarios de Protección Civil, Bombeiros, Distrito Forestal e Gardacostas. Abordaron, entre outros aspectos, as medidas a adoptar de cara ao verán, co incremento da poboación e os dispositivos de prevención en praias ou o maior risco de incendios forestais. Como orde do día, imos tratar a aprobación do regulamento desta Xunta Local de Protección Civil, o análisis da situación de protección civil no municipio, a situación xeral da protección civil, a situación xeral anual, é dicir, os riscos que ten o municipio e como palialos. Tamén se van a estudar as medidas da protección civil relativas á temporada estival, é dicir, por exemplo, vais a falar do salamento en playas, diferentes riscos que asumimos na temporada estival debido ás condicións desta, como poden ser incendios forestais ou o aumento da población na zoa. Un dos puntos máis destacados foi a presentación dun borrador do Plan de Autoprotección na contorna das piscinas naturais do río Pedras, xa que nos últimos anos rexistrouse un incremento de accidentes na zona. Os graves accidentes que tiveron lugar na zona do río Barbance e Pedras, nas chamadas piscinas naturais, pois algo que nos preocupa moitísimo desde que chegamos ao goberno e concretamente a José desde que chegou a súa concellería, pois máis todavía. E tendo ese objetivo aí, pois é moi importante tratalo en detalle e intentar buscar solucións de prevención, sobre todo, de prevención, de que non cheguen a producirse estes accidentes, pero tamén non hai que reforzar os sistemas de evacuación, de seguridade, no caso de que cheguen a producirse. E nos temos esforzado nos dous camiños, pero sigue existindo ese risco que queremos paliar e evitar. Tamén se abordaron os dispositivos especiais previstos para este verán, coincidindo coas datas sinaladas, como, por exemplo, a procesión do Nazareno ou outros eventos festivos.